O ferrocarril entre Vigo e Porto é un quero e non podo. A pesar da elevada mobilidade a ambos lados da fronteira con turismo e viaxes de negocios, este continúa sen ser unha alternativa crible. E non só porque a futura liña de alta velocidade de 150 km entre as dúas primeiras cidades da Eurorrexión somente teña o 10% do seu trazado en marcha. As melloras na convencional dan pé a situacións surrealistas, case 100 millóns de investimento, para continuar tardando o mesmo e que os novos trens non entren nas estacións. Durante os 2 últimos anos, electrificáronse os trazados entre Nine e Viana de Castelo por 16 millóns e até a fronteira por 18 millóns. En xuño, estreábase para culminar unha inversión conxunta de 86 millóns o sistema de seguridade ECTS nos últimos 48 km do percorrido até Galiza para facela máis eficiente, segura e con máis capacidade segundo Infraestructuras de Portugal. Porén, estes investimentos que pretendían deixar en 90 minutos o tempo de viaxe entre Vigo e Porto non tiveron ningún impacto. Somente os intercidades que unen Valença co resto do país teñense beneficiado dun recorte de até 11 minutos, aínda que non se traslada esta situación cara ao norte. Os servizos continúa operándose cos camelos diésel da serie 592 ao non estar electrificado coa mesma voltaxe o trazado en ambos países, algo para o que aínda non se buscou unha solución a curto prazo. Alén diso, os retrasos no percorrido, especialmente no último servizo do día, continúan a ser a tónica habitual. Isto é o que dicía Víctor Currás o 28 de decembro de 2023 na Opinión da Coruña, baixo o título a errada mellora do tren ao Porto, 86 millóns e nin cabe nos andéns. Ola, moi boas, como estades? Eu son Germán Esteve, do Germano a Portuguesa, e como podedes intuir, hoxe toca falar de tren, do comboio, toca falar dunha das preocupacións máis grandes que hai a nivel eurorregional. Un tren, unha ligazón que una ambas beiras do Miño en condicións tal como o século XXI merece. E aquí estamos en Radio Arino 107.2 de FM, nas plataformas para que nos escoitedes tamén cando queirades. Hoxe o programa distribuímolo en 3 partes, puidemos facer 2 entrevistas, aínda que fose a distancia. Imos poñer unha serie de cortes de Xoán Vázquez Mao, secretario xeral do Eixo Atlántico, e tamén de Luís Nobre, o presidente da Cámara Municipal de Viana do Castelo e presidente do Eixo Atlántico desde este 1 de febreiro do 2024. Ambos, dentro da estrutura do Eixo Atlántico, son os máis coñecedores da importancia que hai, que representa o tren para Galiza e para o norte de Portugal. Para acabar, imos tamén ler algúns artigos, algúns naquiños de artigos, para que vexades tamén un pouco desde a prensa o que se está cocendo. Ben, sen máis dilacións, comezamos cos cortes do que nos foi contando o coñecido e amigo que xa participou connosco naquel primeiro episodio de 2023 do Galiportus, Xoán Vázquez Mao, como vos digo, secretario xeral do Eixo Atlántico, que a pesar de estar en continuas reunións conseguimos falar con el, aínda que fose, como digo, en cortes. Mandamos as preguntas e imos xa ca primeira. A primeira pregunta que nos respondeu foi: cal é o momento actual do tren Porto-Vigo? As melloras nos investimentos, como comentábamos no artigo que acabamos de ler, de até 86 millóns de euros, son parches necesarios á hora de que se faga, esperando un pouco, pola realidade da alta velocidade? Isto foi o que nos contestou. Bueno, primeiro é que xa non utilizamos no Eixo Atlántico a expresión Porto-Vigo, nos utilizamos a expresión Coruña-Lisboa, porque entendemos que a liña debe de cubrir toda a fachada marítima
e incluso eu personalmente prefiro decir Ferrol-Lisboa, aínda que o tramo Ferrol-Coruña non se fixera absolutamente nada. Cal é o momento? Bueno, temos que diferenciar. Ferrol-Coruña sigue sin facerse nada e cada vez é máis urxente que o goberno actúe, o goberno central neste caso. Coruña-Vigo, a liña está funcionando ben, pero sería bo que aclararan se é alta velocidade ou non, porque despois de moitos anos dicindo que era de alta velocidade, ahora Renfe xustifica os horarios absolutamente inadecuados do AVE, dicindo que a liña non é de alta velocidade. Bueno, sería bon que o aclararan. O tramo entre Vigo e a fronteira xa desbloqueouse a primeira parte, Vigo-Porriño, a parte, digamos, que é a continuación do túnel, xa están facendo o estudio informativo previo e xa fixeron as catas, e o tramo Porriño-Fronteira está pendente da fixación de onde vai ir a nova ponte, e eu penso que este tema será un dos temas estrelas da próxima Cimeira Ibérica. O tramo entre Fronteira e Braga, Portugal, xa está facendo as enxeñerías, os estudios previos. O tramo entre Braga e o aeroporto Sá Carneiro, que é o tramo novo, ese tramo xa nos dixeron que estaría para 2032-2033, aínda que utilizará, cando este a liña feita, se utilizará o tramo actual entre Braga, Nine, mellor dito, e Porto, e o tramo entre Porto e Sá Carneiro tamén están facendo xa os traballos e as enxeñerías previas, e entre Porto e Lisboa o mesmo. Por lo tanto, ahora mesmo o tema xa empeza a ser unha realidade, se están seguindo os calendarios, e o único que hai que facer é monitorizar o tema. Polo que respecta aos investimentos, obviamente non se poden analizar en separado cando hai xa un proxecto global que se está desenrolando. Eu entendo que podan ser medidas transitorias, pero que non son obxecto de discusión, porque o importante é que o conxunto da obra sí que está xa en andamento nas fases previas obligatorias. Ben, tamén lle preguntamos tamén lle comentamos un pouco. Portugal continúa a telo claro, con Rui Moreira, alcalde do Porto, Antonio Cuña, presidente da Rexión Norte, e Miguel Cruz, o presidente das Infraestructuras de Portugal. Todos priorizan no tren a Galiza. Hai visión así de nítida, preguntamos a Xoán Vázquez, do lado galego ou español, ou falta esa visión conxunta? Que diferenzas e semellanzas encontramos? E tamén, por último, se non tirase Portugal da cuestión, quedaría todo en nada? A velocidade media é algo que ten que ver cos destinos. Evidentemente, un tren que salga semidirecto, que salga de Vigo e pare solo en Braga para chegar a Porto, ten unha velocidade, e un tren que teña paradas intermedias ten outras. O importante dos trenes non é só a velocidade, é tamén a rendabilidade, porque, claro, se para ser máis rápidos non para nos sitios e non colle pasaxeiros, nin fai un servicio estruturante, nin é sostible para manterse. En todo caso, o que temos que ter presente é que a conexión entre Ferrol e Lisboa implica paradas cada 50-60 kilómetros. É dicir, nunha liña nova de Ferrol a Coruña andaríamos máis ou menos por ese parámetro. Coruña a Santiago son 60, Santiago Vilagarcía son 30-40, Vilagarcía Pontevedra outros 30-40, Pontevedra Vigo son 30, Vigo Fronteira son 30, Fronteira Braga son 50-60, Braga Porto son 50, Porto Aveiro deben de ser alrededor de 40, Aveiro Coimbra pode ser a única que se acaso chega a 100, Coimbra Santarén máis ou menos e Santarén Lisboa. Un tren de alta velocidade non é un avión, pero tampouco é un tren que poda parar en 2 minutos, porque obviamente un tren que poda alcanzar os 300 km/h necesita un tempo e un espacio para reducir, non frena en seco. Polo tanto, cando tes unha parada cada 60, 50 ou incluso 30 km, é cuestionable se unha velocidade de 300 km/h é razonable. Eu creo que o importante é que o tren sexa estruturante, creo que unha velocidade en torno aos 200 km/h é moi razonable, porque unha velocidade alrededor dos 200 km/h, falamos de velocidade comercial, es decir, velocidade promedio, incluindo a disminución e aceleración, pondría Vigo do aeroporto Sá Carneiro en 3/4 de hora, pondría Vigo de Porto en menos de unha hora, aproximadamente uns 50 minutos,
pondría Vigo de Lisboa en son 300 kilómetros en hora e media, 2 horas ponlle coas paradas, non chegaría a 2 horas, e Coruña, chegar até Coruña poderlle acrescentar uns 50 minutos máis. É dicir, Coruña e Lisboa se podría facer aproximadamente en 3 horas como moito ou algo menos. Eu creo que é suficientemente competitivo, evidentemente o custo e o impacto ambiental é menor, e facer un trema de alta velocidade realmente eu creo que nunca chegaría a ser rentable. Ahora, claro, alta velocidade no concepto dos 300 km/h. Se falamos de alta velocidade no concepto dos 200, sí. A terceira pregunta que lle lanzamos a Xoán Vázquez, o secretario do Eixo Atlántico, foi se pasará o tren polo Sacarneiro, por Braga, por Valença. Hai tamén moitas inquedanzas do lado portugués sobre cal será o percorrido. Cal é a posición do Eixo Atlántico a respecto disto e como valoran as posicións de cada administración, cada escenario posible? Que diferenzas encontran a nivel galego e portugués nesta cuestión? O primeiro que temos que recordar é que foi o Eixo Atlántico e está nas hemerotecas quen propuso esta liña nova hai unhos anos e quen propuso que o tren chegara ao aeroporto Sacarneiro e ademais isto se lle dixo ao ministro Matos Fernández cando veu a clausurar a Asamblea do Eixo Atlántico na cidade de Malla, que desta forma contará cun acceso ferroviario que ahora mismo non ten. Por lo tanto, Cidade de Malla, que é onde está o aeroporto Sacarneiro. Por lo tanto, obviamente, nos lanzamos esta proposta e, dende o primeiro minuto, tivo o apoio de todas as forzas políticas e sociales do norte. Non se pode personalizar en un nome ou outro porque teña máis apoio mediático, xa que isto foi unha posición primeiro do Eixo Atlántico, foi lanzada tanto na época de José María Costa, alcalde de Viana, como de Ricardo Río, alcalde de Braga, como presidentes, e despois se aderiron outros membros do Eixo Atlántico, como o alcalde de Porto, presidentes da CCDRN, líderes asociativos, empresariais, sindicales. Foi unha obra de absoluto consenso en Portugal. Portugal ten un concepto moi claro da maritimidade. A columna vertebral do país é a liña entre Lisboa, primeira cidade do país, Porto, segunda e Braga, terceira, e, por tanto, vai ser prioritaria con respecto a Madrid ou a calquera outra, e se ademais conecta con Galicia, o que para o norte de Portugal é extremadamente importante en termos económicos e en termos de competitividade marítima, eles nunca plantexan enfrentamento entre os portos como se fai en algúns lugares de Galicia, sino complementariedade. Ben, se isto liga todo, ademais ten un cofinanciamento complementario da Unión Europea por la transfrontericidade. Por lo tanto, esta obra ali é percibida perfectamente. En Galicia é percibida nos concellos, unha vez que o Eixo Atlántico é quen a impulsa, é percibida no ámbito económico claramente e é percibida sobre todo no sur de Galicia e na zona costeira, que é onde se ven as ventaxas. Cando exista tamén esa conectividade co interior de Galicia, entón, ademais, será unha liña que beneficiará moito tamén a toda a zona de Lugo e Ourense a través da conexión con Vigo. O tren acabará no Sacarneiro? Non, o tren pasará polo Sacarneiro. A intermodalidade consiste en eso, non é unha terminal, sino que o tren, tanto para os que suban do sur de Porto até Coimbra, e que un Coimbra xa é zona de influencia dos dos aeroportos, poden escoller ir a Lisboa ou vir a Porto. Como os de Galicia, evidentemente, utilizaremos o tren para ir a ese aeroporto. Si, o tren vai a pasar por Braga e, obviamente, vai a pasar por Valencia. É dicir, a liña nova, en resumen, é unha liña que de Porto vai ao Sacarneiro, do Sacarneiro en diagonal vai a Braga, Braga pasará a ser, ahora é fondo de saco, pasará a ser pasante, de Braga subirá a Valença, Valença a Vigo e aí enlazará coa liña actual. Por que respecta a saída sur de Vigo, como xa contestei antes, xa está nos procedimentos previos e, por tanto, xa está desbloqueada. E, por último, con Xoán tamén lle preguntamos a quen lle interesa máis este tren, se a Galiza ou a Portugal. Da Eurorrexión, no que chamaríamos o sector da costa frente ao sector do interior, Lugo, Ourense, Trás-os-Montes, no ámbito ferroviario e rodoviario, por tanto, que utilizan os autobuses, hai como dúas opcións. O primeiro é a opción de proximidade, que no ámbito rodoviario constituye a autoestrada 28,
que é a que conecta Vilanova da Tomiño, pasas a ponte, Vilanova da Cerveira, Viana a Porto, a súa vez comunica co A3 en Ponte de Lima, e esa é unha autovía con accesibilidade a todos os municipios do percorrido e incluso algunhas das freguesías. É moi permeable e, polo tanto, esa é a autovía que chaman a IP en Portugal de proximidade. Logo temos o que chamaríamos a de velocidade, que é a A3, autoestrada tradicional de peaxe, que en principio ten só saídas nas cidades principales, é dicir, no acceso a Viana, no acceso a Braga e a Barcelos, e xa despois entrando no acceso a Porto e ao periférico de Porto. No tema do tren vai a pasar exactamente o mesmo. Vai haber un tren de proximidade, que ese tren é o que dende Galicia chamase Celta, o que dende Valença a Porto chamase Liña do Miño, e o que entre Valencia e Lisboa chamase o Intercidades. Esos son trenes que teñen, bueno, pues, en fin, dependendo das frecuencias, máis ou menos paradas, pero dan alternativa prácticamente a todas as estacións que hai no percorrido, e, por lo tanto, esa é, digamos, a liña máis permeable. Cousa distinta é que, ademais, se vayan constituindo, en Portugal xa as hai, pero teñen que mellorar as frecuencias, estas liñas de proximidade, o que aquí en España chamaríamos as cercanías, non me sei o nome, o que aquí en España chamamos as cercanías, e que ahora van a ser transferidas ás comunidades autónomas e, por lo tanto, Galicia debe definir un mapa de tren de cercanías. No caso de Portugal, xa hai algúns trenes que fan estas pequenas conexións, non só nas estacións, sino incluso nos apeaderos, e hai un proxecto piloto de comisións obreiras do sector ferroviario que dende o Eixo Atlántico estamos apoiando para facer unha liña piloto de cercanías entre Vigo e Viana do Castelo que teña parada nos parques empresariales, pois, por exemplo, nos parques de Porriño, na Universidade de Galaecia en Vilanova da Cerveira, nos parques empresariales de Portugal, porque hai unha gran mobilidade de estudantes e de traballadores que en estes momentos dependen mayoritariamente e quase exclusivamente do coche. Por lo tanto, temos que falar das cercanías en Galicia, que están por diseñar, temos que falar da mellora das cercanías en Portugal e temos que falar de liñas piloto de cercanías transfronterizas, que é algo do que solo comisións obreiras da ferrovía e o Eixo Atlántico estamos falando, pero ninguén fala, e que é absolutamente fundamental. O tema do coche non é algo que vai a desaparecer. O tema do coche é algo que hai que minorar a través da intermodalidade. É dicir, o que se trata é de que a xente que non teña unha accesibilidade inmediata no seu entorno teña que facer un percorrido moi pequeno co coche até unha parada de tren donde poda coller o tren, pois evidentemente para o seu destino, non? Ou, como chegou a estar aquí diseñado na época en que era alcalde de Vigo Manolo Pérez, cando se intentou implantar o tranvía, e a segunda fase sería a área metropolitana de Vigo, donde, por exemplo, unha persona de Bayona, de Nigrán, collera o coche para ir até a parada do tranvía, deixar ali o coche e viñera a Vigo nesa tranvía, metrotren, diariamente para evitar, en fin, pues ter que utilizar o coche para vir até Vigo, non? Estos son un pouco por onde van as políticas de mobilidade que non implican a eliminación de ningún sistema, sino a convivencia deles, minorando aqueles que sexan máis contaminantes. Moi ben, e despois de comentar estas cuestións con Xoán Vázquez Mao, a quen lle agradecemos o seu tempo, tamén queríamos un pouco trasladarlle máis ou menos situacións moi parecidas, preguntas do mesmo ámbito a Luís Nobre, como vos dicimos, presidente do Eixo Atlántico desde este febreiro de 2024 e presidente tamén da Cámara Municipal de Viana do Castelo, para que nos puxese un pouco aí en coñecemento de como é tamén a visión do lado portugués. A primeira pregunta era respecto ao tren Porto Vigo-Coruña. Como xa nos refería Xoán Vázquez, hai que entender un pouco en amplitude ese eixo atlántico desde Coruña até Ferrol, ou mesmo a continuidade atlántica até Lisboa. É o principal desafío este tren para as infraestructuras nos próximos anos?
não só para os agentes decisores do território, da região, mas também para o governo português. É a assunção, é o compromisso que existe e a interação entre os dois níveis da administração para a efetiva concretização, e é prioridade. Para Portugal, efetivamente, é prioridade. Ben, tamén en que punto se encontra a cuestión, era a seguinte das preguntas. Pensa que estará finalizada ou avanzada polo menos para 2030? Este é o que nos di Luís Nobre. Finalizada não consigo precisar, porque compete naturalmente ao Governo português garantir, no fundo, a calendarização. O que são os compromissos públicos do Governo com a região, e nomeadamente com o eixo atlântico, é que efetivamente se está a trabalhar para rapidamente se concluírem os projetos e em seguida se avançar para a sua construção. Isto são as prioridades e a assunção pública do governo com a região norte e naturalmente também com o eixo atlântico. A continuación, a terceira pregunta era que o que pode supor a nivel de incremento de pasaxeiros un tren de alta prestacións na Eurorrexión? Julgo que, à semelhança do que acontece onde já existe esta infraestrutura ferroviária, há uma adesão efetiva, é uma alternativa efetiva, ecologicamente sustentável e que, naturalmente, as populações, ao ter essa infraestrutura disponível, não tenho dúvidas que irão utilizar, e será uma alternativa e um complemento à estrutura rodoviária e aérea que existe. É, no fundo, um incremento, uma alternativa para o território que neste momento não existe e, naturalmente, será objeto de apreensão e utilização pelos habitantes, quer da região, quer da Eurorregião. A penúltima pregunta, tamén se hai unha demanda real da cidadanía ou será a oferta a que xerará a demanda, isto é o que nos comenta o alcalde, o presidente da Câmara Municipal de Viana do Castelo. Diria que serão a conjugação das duas. Tem que haver uma oferta, tem que haver uma avaliação também da adesão e um incremento do que for, e naturalmente a avaliação da qualidade do serviço, e a qualidade do serviço passa pelo número de frequências, passa pela sua qualidade efetiva. E nesse sentido tem que haver também uma avaliação contínua e um incremento para que efetivamente a infraestrutura tenha sucesso e seja sustentável. E por último tamén, este tren ten que ir acompañado de complementariedade con liñas de proximidade, esta era a conclusión de Luís Nobre. Absolutamente, a conectividade de proximidade é fundamental para o sucesso. Quanto melhor for a conectividade de proximidade e de complementariedade, mais sucesso terá a infraestrutura principal, e eu julgo que será determinante para o sucesso e para a sustentabilidade económica da futura infraestrutura. Ben, como dicimos, para completar un pouco o que nos comentaban desde o eixo atlántico Xoán Vázquez Mao e Luís Nobre, temos aquí unha serie de informacións extraídas dos xornais a un e outro lado do miño para que vexades un pouco, para que vos fagades unha idea e unha opinión formada de como está a situación do tren. En primeiro lugar, comentaba a cadena SER alá polo mes de febreiro, o 9 do 2, que o eixo atlántico acolle positivamente que o presidente de Infraestructuras de Portugal dé a prioridade ao tren Vigo-Porto. Este xoves, en relación a aqueles días de febreiro, Miguel Cruz, o secretario de Infraestructuras do goberno portugués, con quen intentamos falar, pero é absolutamente imposible porque é un alto cargo cunha axenda que está chea todos os días de eventos. Como dicimos, Miguel Cruz reivindicou que a prioridade do goberno luso é conectar Lisboa con Galiza. Continuaba esta noticia dicindo que o eixo atlántico celebrou as declaracións do presidente de Infraestructuras de Portugal, Miguel Cruz, que deu prioridade ao tren Vigo-Porto. Segundo recolle o organismo nun comunicado, Cruz reivindicou que a prioridade é conectar con Lisboa con Galicia, sen por iso rexeitaron a conexión con Madrid. As declaracións del foi que se me preguntan pola conexión Lisboa-Vigo, Lisboa-Madrid, teño ganas de dicir Lisboa-Madrid tamén, respondeu Miguel Cruz, evidentemente cunha posición máis central desde Lisboa, nunha intervención durante a sexta edición da Fábrica 2030, unha conferencia organizada no Porto. A pesar de recoñecer que a conexión a Madrid tamén ten unha determinada importancia, se me preguntan se é prioritaria Lisboa-Vigo, a resposta é non. A pesar tamén de que o presidente de Infraestructuras de Portugal non ve a conexión a Madrid como prioritaria, Miguel Cruz adianta que se quere planexar xa a conexión de alta velocidade de Lisboa a Madrid, a resposta é
imos por iso, non? Un pouco con todo, Portugal xa ten por diante unha pesada inversión, un pesado investimento desde o punto de vista financiero de capacidade de obra. Non podemos facer todo ao mesmo tempo. Necesitamos que este proceso vaya ben e dentro dos prazos, esa conexión Lisboa-Porto-Vigo. Ben, e desde observador.pt tamén o 11 de abril do 2024 esa voz norteña do lado portugués dicía: estación de alta velocidade de Porto Vigo e Vitoria de Ponte de Lima e Alto Miño. Comentaban que o presidente da Cámara di que se trata dunha vitoria que ven reafirmar a localización estratégica de Ponte de Lima no panorama da rexión de Alto Miño e do Miño en xeral, non? Un pouco en relación a tamén ao trozo, un pouco ese anaco Braga-Valenza da ligazón de alta velocidade entre Porto e Vigo que prevé estacións en Braga, Ponte de Lima e Valenza. Xa sabedes un pouco, cada un arrimando a brasa á súa sardiña, que diría o refrán portugués, intentando tamén posicionarse de cara a que o tren de alta velocidade pare nuns lugares sí ou noutros non. Desde público.pt o 19 de decembro de 2023 comentaban un pouquiño a visión Ana Margarida Alves, como digo, para público: mudanzas políticas non afectarán a liña de alta velocidade entre o Porto e Vigo, garante a Xunta da Galiza. Nun encontro con empresarios, o presidente da Xunta da Galiza, Alfonso Rueda, garantiu que o proxecto vai continuar encima da mesa ata ser concretizado. E continuaba o artigo dicindo que Alfonso Rueda vía na ligazón de alta velocidade entre Porto e Vigo a creación dunha conexión definitiva entre Galicia e o norte de Portugal. A pesar das mudanzas políticas que están a ser vividas en Portugal, Antonio Rueda reforza que os dous países teñen un compromiso serio e que se este acordo foi cumprido e se non houber paraxes significativas ao longo do proceso, a ligazón ferroviaria vai tornarse nunha realidade en 2030. Ben, Alfonso Rueda, novamente presidente da Xunta, veremos como é tamén o seu papel aí na colaboración, porque lembremos que quen leva a cargo o papel nas obras son infraestructuras dos dous estados, co cal os que mandan finalmente son Lisboa e Madrid, aínda que Porto, o norte de Portugal e Galiza teñen moito que dicir tamén, nos reparte un pouco aí da presión e da significación. Nos Diario dicía: alta velocidade entre Vigo e Porto enfronta Portugal e España. Elvira Branco, 7 de novembro de 2023, sinalaba que o comisionado do goberno español polo corredor atlántico, José Sebastián Ruiz, planifica que a saída sur ferroviaria de Vigo estará rematada antes de 2030. Porén, esta terza-feira cuestionou cando estarán dispoñíveis as infraestructuras do lado luso que conectarían coa liña galega na fronteira con Portugal. Así o sinalou ante os medios antes de asistir ao Porriño a unha xornada de redes do transporte e logística organizada polo Eixo Atlántico, sinalando ademais que Portugal xa tiña feito os estudios ambientais da súa parte. Nesta liña tamén o Porriño, o vicepresidente de Infraestructuras de Portugal, Carlos Fernández, puxo en valor os traballos levados a cabo polo goberno portugués para a construción da liña de alta velocidade ata Galiza, sinalando que agarda que cando este a liña finalizada tería que estalo tamén a do lado español. Vedes un pouco como continúa esa presión para eu fago ata aquí e tú fas ata ali, e bueno, a cuestión un pouco de quen leva adiante con máis celeridade as obras dun e do outro lado para conectar no Miño e ter unha realidade efectiva no tren a ambos lados que conecte toda a fachada atlántica. Tamén dentro da rumoroloxía que vedes que non se para, pois un pouco de mover fichas dun e do outro lado,
Comentaba a Voz de Galicia o 22 de abril de 2024 que a Unión Europea dá prioridade ao tren entre Lisboa e Madrid fronte ao do Porto Vigo. Esta noticia viña un pouco a colación tamén, como vos decimos, o 22 de abril, o enviado da Voz en Bruselas comentaba isto porque o novo regulamento de redes transeuropeas que entrará en vigor en xuño mantén o horizonte 2030 para a conexión entre capitais. Entendemos que ao marxen de polémicas políticas, a Comisión Europea ten o claro e a conexión entre Madrid e Lisboa é prioritaria, eles entenden así desde Bruselas, para a creación dunha rede europea que conecte todas as capitais. Ben, isto non debería afectar a prioridade tamén atlántica de Porto e Vigo, veremos un pouquiño por onde van os derroteiros. Desde Barcelona, a Vanguardia tamén ten moito que dicir nesas relacións, en esas friccións Madrid-Barcelona, que influen tamén en como se configura o Estado español. Dicía a Vanguardia, como dicimos o 8 de febreiro, que o goberno portugués licitou o mércores en plena campaña electoral en Galicia, en a precampaña portuguesa, o estudio para un novo tramo da liña ferroviaria Lisboa-Porto Vigo. Política, xeografía e trens únense neste mero trámite e fai xa algún tempo que o goberno socialista portugués apostou por dar prioridade á liña ferroviaria de alta capacidade que unirá as súas dúas grandes cidades, Lisboa e Porto, e Vigo, que será a cabeza de ponte da rede en España cara ao norte, un trazado que rompe ca tradicional tendencia un pouco, digamos, centrista, radial, que sempre definiu Madrid do lado español. O titular do artigo, da columna deste día de febreiro de 2024 de Jaume Aroca desde Barcelona era Ayuso pierde el tren a Lisboa. E por último, desde Nós Diario tamén se comentaba, 2 de maio de 2024, Manuel Veiga escribía o muro que Madrid levanta de novo entre Galicia e Portugal. Comentaba que unha crenza moi popular di que os acontecementos avanzan seguindo o seu curso natural. Estes defensores do natural entenden que o galego pode desaparecer polo mesmo motivo que desapareceu o arado romano, igual que admiten que Galiza se goberna desde Madrid porque a nosa comunidade resulta demasiado pequena. Non aplican, porén, este mesmo principio estoico cando se trata de xustificar o enorme gasto que supuxo a restauración do Pórtico da Gloria e esquecen que países de Europa europeos tampouco que de pouco tamaño tamén teñen un excelente nivel de vida. Isto todo conecto, non, que a lógica natural que a que tanto se recorre tamén que nos indicaría que Galicia e Portugal, cuxa costa é unha das máis poboadas de Europa, en particular o eixo Lisboa-Ferrol, deberían gozar dunha privilexiada relación. E con todo non é así, o goberno español acaba de frear en Bruselas, en relación co que vos acabamos de comentar, a posta en marcha do tren de alta velocidade que nos debería unir para darlle prioridade ao Lisboa a Madrid. Isto veremos aínda se é así ou se son simplemente directivas europeas que tratan de facer presión tamén para que se dé a prioridade á unión das capitais. Desaproveítase así unha boa oportunidade despois de que o goberno de Portugal parecese por primeira vez decidido a impulsar a conexión atlántica. Contra o que di a xeografía, a lógica e a nosa comunidade cultural, Madrid decide sempre manternos o máis afastados posible. E Lisboa, en parte por temor, deixase arrastrar. Ben, pois xa vedes un pouco como está o tema, está que arde, todos os actores económicos e políticos poñendo do seu lado para levarse o tren famoso, para levar adiante esta tremenda infraestructura que vertebrará, esperemos que sí, nos próximos anos, a Eurorrexión, sendo o posiblemente o investimento máis importante e que máis unha Galiza norte de Portugal, que máis lle dea sentido a esta unión galaico-portuguesa, polo menos a nivel de infraestructuras. Ben, toca vos a vos facer un pouco de conclusións despois de todo o que escoitastes de parte do Eixo Atlántico con Xoán Vázquez e Luis Nobre, e tamén con estas lecturas
as que convidamos tamén que fagades, se queredes, en internet a vosa propia pesquisa para que vos sigades, continuedes informándovos sobre a cuestión do tren, do comboio, do eixo atlántico desta Eurorrexión, do tren de alta velocidade, que esperemos para o 2030 xa este avanzado e na seguinte década estea concluído, polo menos para ter un tren digno á altura deste século XXI. Vamos ir xa acabando, recordade que estamos en Radio Arí 107.2 con Carlos nos mandos técnicos, o programa sai os sábados ás 12 da mañá, redifusión a noite, ás 10 da noite, tamén os lus ás 6 da tarde, estamos nas redes para que nos escoitedes iVoox, Spotify, Pod Galego e tamén en Apple Podcasts para que nos sigades, tamén en redes de Facebook, Twitter e Instagram. Eu son Germán Esteve do Germano a Portuguesa e hoxe deixámosvos con un tema que non podía ser outro, o tren de Andrés do Barro, ese tren que me leva pola beira do Miño, un clásico que esperamos que vos encante. Chao, chao, até a próxima, obrigado. Pola beira do Miño me leva polo meu camiño. Tren vai andando pasiño a pasiño e vai me levando cara ao meu destino. Alguén pode ser que me espere na estación, na terra da felicidade. Todo que sexa amor e paz, o atoparei, eu o terei, a miña moza no meu lar. Camiña, vai botando fume, corre pola vía. Río vai feito un mar de leticias, no tren pouco a pouco gozo a miña Galicia. Así gozo de celar longe de ti, por onde noites cheas de soidade. Falando ca xente polas mañás, escoitarei, saberei o que pasou polo meu lar. Pola beira do Miño me leva polo meu camiño. Tren vai andando pasiño a pasiño e vai me levando cara ao meu destino. Alguén pode ser que me espere na estación, na terra da felicidade. Todo que sexa amor e paz, o atoparei, eu o terei, a miña boca no meu lar.